Traballar xuntos por un obxectivo común. Con esta premisa, os concellos de Valga e Moraña alíanse para formar e axudar a integración laboral dos seus veciños desempregados. A unión está resultando exitosa e ambas vilas presentan a sexta edición dos seus obradoiros de emprego, onde 20 participantes formaránse nas especialidades de xardinería e carpintería. Que cando remate este obradoiro dentro de un ano, pois teñades a convinción, forzas e ganas para sair a afrontar o mercado laboral e insertarvos, que é tamén un dos obxectivos que persigue o obradoiro. O alumnado recibirá unha prestación a vez que se forman realizando diferentes tarefas en beneficio do concello. En Moraña, porase especial interese nas sendas peonís. Pero hai unha cosa que me gustaría significar, é que por aquí pasa un camiño que se chama a Vía Mariana, que parte do Porto chega a Muxía, e o que queremos é poñer en valor ese camiño, non? Entonces, unha das accións máis destacadas é a señalización dese camiño, a decentalo e ademais pois desbrozalo e deixalo limpio para poder darlle valor e tratar de que non sea o camiño de Santiago, pero que ese camiño quede aquí reflexado e que teñamos un importante paso de persoas por este concello, non? No caso de Valga, ademais das sendas, tamén se actuará nos elementos patrimoniais. O que se pretende é poñer en valor todo o patrimonio. Neste caso, pois, esas actuacións, como nun muiño que hai de agua no río Valga, que tamén se está facendo algo, e despois o camiño mariano pasa por Valga tamén, non? Casi pasan todos os camiños por Valga, non? Porque a ruta marítima do Apóstol, o camiño real do Grove a Santiago, o camiño portugués e o mariano tamén que pasa por aquí. O obradoiro terá unha duración de 12 meses e os participantes, ademais de recibir o salario, tamén obterán un certificado de profesionalidade. Dende ambas vilas agardan que os participantes poidan integrarse no mercado laboral garantindo os seus coñecementos.